son as políticas do Partido Popular, de esos delincuentes vinculados á corrupción que cobran sobre salarios de diñeiro negro, que están vinculados ao narcotráfico, que están ao servicio dos banqueiros e dos especuladores. Esas son as súas políticas. E a eses, o que non se lles pode ofrecer é ningún pacto social. A eses o que hai que botalos do poder, hai que mandalos para casa e por o frente das institucións a organización políticas que estén realmente ao servicio dos traballadores e das traballadoras e non ao servicio das oligarquías, que é o que fai o Partido Popular. Os datos que temos a semana pasada, os datos da EPA, datos terríveis para Galiza, 287.000 parados e paradas. Pero os datos que temos nesta comarca tamén son datos que nos deixan o corpo inestável e o corpo con cabreo. E por eso levantamos a voz, porque temos nesta comarca máis de 80.000 parados e paradas. En Vigo, 37.000. E iso, nos, os vigueses, as viguesas e todo o conxunto da comarca non o podemos permitir. Traballo aquí e non en Madrid. Temos capacidade, temos que ter o convencemento que sí que podemos doblegalos e sí podemos chegar a conquistar unha sociedade na que realmente no poder e quen goberne sean as maiorías sociales, que somos as clases traballadoras. É importante resaltar que a loita contra os desafiuzamentos, a loita das paz, vai máis alá, porque é a loita pola defensa dun dereito básico e fundamental, o dereito á vivenda. Porque a nosa loita é unha loita pola defensa dos dereitos humanos que están sendo esmagados no noso país. Vemos como o Partido Popular, mesmo no mes de marzo, sacou de novo medidas que van no camiño de dificultar o noso acceso ás pensións, de retrasar a idade de xubilación, de aumentar o número de anos cotizados para ter dereito a unha pensión. Sabedes, isto perxudica os miles de traballadores e traballadoras que chegados a certa idade son expulsados do seu posto de traballo e non van ter opción de volver a encontrar outro posto de traballo. Isto perxudica fundamentalmente as mulleres, que son as que teñen menos anos de cotización, porque son tamén as que teñen traballos máis precarios. Desde que entramos nesta Unión Europea, na que, por certo, os nacionalistas galegos sempre dixemos que iba a ser a ruína para o pobo galego, aí está, unha vez máis demostramos que tiñamos razón, igual que cando dixemos non á Constitución Europea, porque detrás desa Constitución estaba o confirmar, o afianzar un modelo de sociedade, un modelo de capitalismo neoliberal, unha Unión Europea cada vez máis centralista, unha Unión Europea ao servicio do capital financiero, ao servicio dos mercaderes. Esta Unión Europea non nos sirve aos galegos e galegas. Non nos sirve aos galegos e galegas porque está colaborando na destrución do noso tecido productivo, porque está colaborando na destrucción, nas expectativas
do noso futuro como povo, porque están provocando que miles de galegos e galegas teñan que marchar e emigrar a outras partes do mundo a buscarse a súa vida. Compañeiros e compañeiras, a loita continúa. Non nos deixemos vencer, non caiamos no pesimismo, non nos refuxemos nas nosas casas. Sallamos á rúa, demostremos o noso poder de clase, o poder económico, o poder financiero, o poder político, a estes impresentables e corruptos que nos gobernan no Estado e na Xunta de Galiza. Vivo o 1º de maio, viva a clase traballadora, viva o internacionalismo proletario, viva Galiza Ceibe socialista. Adiante, amigos e amigas. Thank you.